Cuando os nazis viñeron a procurar os comunistas, gardei silencio, porque eu non era comunista. Cando encarcelaron os socialdemócratas, gardei silencio, porque eu non era socialdemócrata. Cando viñeron procurar os sindicalistas, non protestei, porque eu non era sindicalista. Cando viñeron procurar os xudeus, non protestei, porque eu non era xudea. Cando viñeron procurarme a min, non había ninguén máis que pudese protestar. El 30 de outubro de 2015, 9 independentistas galegos e galegas viron asaltados os seus domicilios de madrugada por comandos armados da Guardia Civil, a pesar de que o seu único delito, se se pode chamar así, foi traballar sen descanso pola independencia deste país. Detrás da tropa policial a mediática, convintemente alicionada, repetindo e multiplicando o discurso do Ministerio de Interior, que aseguraba que as detidas facían parte dunha organización ilegal. Após tres días de detención, incomunicación parcial e interrogatorios políticos nun cuartel militar a 600 km da Galiza, a Audiencia Nacional decidía ilegalizar de facto Causa Galiza e iniciar unha imaxinaria investigación por integración en banda armada e enaltecimento do terrorismo contra as súas militantes. Prova da inconsistencia deste cinglado foi que finalmente a citada organización recuperaría a súa condición legal. De se manteren as imputacións actuais, 9 patriotas galegas e galegos enfrentarían condeas de 7 a 17 anos de cárcere por facer política independentista e se organizaren para iso. Reclamamos un marco real de liberdades democráticas inexistente durante décadas de dictadura e durante décadas de democracia de cartón. Exiximos o arquivo inmediato e definitivo do sumario aberto no Tribunal de Excepción contra 9 cidadáns e cidadáns deste país por reclamaren o exercicio do direito de autodeterminación e a independencia nacional da Galiza e se organizaren políticamente para alcanzar. O medo nunca trouxo a liberdade. É tempo de levantar as voces. É tempo de rematar coa persecución das ideas e dos proxectos políticos. Bon día a todos e a todas. ¡Viva Galiza, Teide! ¡Viva!